O anuncio da convocatoria deste concurso de ideas para a remodelación integral da fachada marítima da Pobra está xa recollido na plataforma de contratación do sector público. As propostas poderán presentarse ata o vindeiro 25 de agosto. Trátase do paso previo dun proceso máis longo coordinado pola Fundación RIA, co apoio administrativo e legal do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e co financiamento da Fundación Marta Ortega Pérez. Temos aí dous convenios, un ca Fundación RIA e outra co Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, para presentar un proxecto, un concurso de ideas para facer un proxecto para o que é a reforma da fachada urbana do Concello da Pobra. Eu creo que iso vai a significar un cambio moi importante en todo o que é o urbanismo e vai a marcar esas primeiras liñas, non? Unhas liñas bases sobre o que pode ser no futuro o urbanismo da Pobra do Caramiñal. O proxecto elixido recibirá ademais un premio duns 20.000 euros e axudicarase o contrato para a redacción do plan director, valorado noutros 50.000. O espazo da intervención comprenderá a zona existente entre a ponte de San Antón e a estación de autobuses. O proxecto conta ademais coa implicación de Portos de Galicia, a quen pertence a titularidade de boa parte do espazo no que se levará a cabo a actuación, e tamén da Axencia Galega de Infraestructuras, entidade responsable da estrada C305, cuxa integración resultará tamén fundamental para a reordenación que se prevé realizar da fachada marítima.